Hipatia de Alexandría, a buscadora de estrelas, a muller que alá polo século IV despois de Cristo perfeccionou o astrolabio. Ada Lovelace, a encantadora dos números, xa no século XIX a primeira programadora informática da historia. Marie Curie, a primeira muller en recibir un premio Nobel, e non só un, dous, o de física e o de química, polos seus descubrimentos relacionados coa radioactividade. Descubreu o radio e o polonio. E xa no século XX, Rosalind Franklin conseguiu capturar a primeira imaxe do ADN como unha doble hélice. E os estudos de Heidi Lamar permitiron o desenvolvemento da Wi-Fi, muller polifacética donde a Sasha. Recordaré dela tamén como actriz na oscarizada película Sansón e Dalila. Mulleres científicas que cambiaron a historia. Pasado, presente e futuro xúntanse neste teatriño de monicreques. Próximamente na Biblio do Basanta.